que pretendemos pois, é amosar aos participantes do Feciño pois os petróglifos máis próximos ao lugar. Vamos a ver na pedra que fala arte rupestre xeométrica prehistórica, combinacións circulares, círculos concéntricos, coviñas, e ademais pois moitos cruciformes que teñen o interrogante de a que época pertencen. En Miralles pois algo similar, tamén cruciformes e unha combinación de círculos concéntricos. En Vilar de Rei unha pequena cruz. E finalmente a pena longa pois é unha pena recentemente non, que foi obxecto do traballo dos canteiros e que ten tamén marcas de cruciformes nas dúas superficies. Aquí temos unha pedra que é a pedra que fala, que xa é unha pedra que fala de por sí, pero vamos ir un pouco máis alá e facer falar a paisaxe pola que vamos camiñar. Nós non somos pois expertos en patrimonio arqueolóxico, en outras cuestións que se falan e das que se organizan aquí roteiros sempre no Feciño. Demoslle así unhas voltas, viñemos por aquí camiñar, pasear por distintos sitios e vimos que daba moito xogo, non? Porque a pedra pois, é un elemento moi importante nesta zona e que ao final pois, podíamos contar moitas historias, non? E explicar un pouco as transformacións das paisaxes que hoxe vemos, non? Non só do que hoxe vemos, sino do que foi pois, o proceso de transformación ao longo do tempo con elementos que imos ir encontrando un pouco polo roteiro. Entón vamos ir usando a pedra ao longo do camiño e parando pois, en lugares ou espazos que son pois, determinantes para este roteiro, non? Como, por exemplo, a vista desde a aldea, desde unha parte da pista forestal. Despois imos parar nun afloramento rochoso no que podemos ver todo o val, o castro, o castelo de Portomeiro. Despois pararemos dunha zona onde había unha devesa do rei e onde podemos ver outro dos elementos que é a auga, que tamén é central no roteiro. E despois a aldea en sí, non? Imos como ver un pouquiño como as aldeas funcionaban e funcionan hoxe en día, volvendo sempre atrás e á actualidade, non? E despois, para rematar, pois imos a parar nun lugar no que vamos ter toda unha vista dos muros, para rematar falando pois, desta paisaxe construída a partir de muros nas agras. Coñecíamos outras zonas máis aquí cara ao val, pero non esa parte, e chamounos moita atención porque ao final mantéñense hoxe en día, a parte da importancia da pedra e da presenza da pedra de afloramentos rochosos por toda a volta, hai uns valados de pedra, uns muros que chaman moito a atención, moi ben cuidados, realmente pois, non é habitual encontralos así tan perto de Santiago, así con esa dimensión, e entón pois, pareceunos que podía ter sentido, e de feito falamos aquel día ali cun veciño, ali pertiño, que estaba ali mirando para as leiras, e xa nos dixo ele, que aquí somos ricos en pedra, entón pois, pareceunos que era un sitio apropiado.